O pleno ordinario de Boiro celebrado a pasada tarde transcorría con normalidade ata o debate do terceiro punto, unha moción relativa ao financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. Un malentendido na votación da emenda presentada por un edil de Boiro Novo motivou a abstención do PP, o entender que se estaba a votar tan só a emenda e non a proposta dos socialistas. Durante o debate do punto, os diferentes partidos políticos mostramos a nosa opinión respecto á emenda e respecto ao punto en sí da orden do día presentado polo PSOE. O sea, diferenciábamos por un lado a emenda que iba a presentar o compañeiro Xurxo cos puntos que defendía o Partido Socialista. Non só nós, sino tamén o Bloque, argumentaba que iba a facer unha votación distinta nesa emenda e unha votación diferente, despois na moción conxunta, non? Durante ese debate, donde nos mostramos esa diferencia de votación que íbamos a mostrar, nadie nos corrixeu, nos dixo que unha vez votada a emenda, se era positiva, iba a aprobar todo ese punto por completo, non? Ao decatarse do erro, solicitaron a repetición da votación, posto que xa manifestarán a súa oposición, pero lle foi denegada. Podemos votar outra vez? Non. Bueno, pois non. Ben. Artículo 41 do Reglamento Orgánico Municipal. Cando existan enmendas, someterás a votación en primeiro lugar as enmendas e, por último, as propostas ou ditames. Se o resultado dunha votación é positivo, non haberá máis debate nin votación sobre o mesmo obxecto concreto de votación. Isto que significa? Que se a emenda se aproba, non se somete a votación o punto inicial. Por que? Non ten sentido aprobar unha cousa e contraria. Tras esta situación que cualifican de insólita, os edís decidiron marchar e abandonar o pleno, acusando o goberno local de escasa vontade de diálogo e cortesía, o negarse a subsanar un erro que nin sequera cambiaría o resultado da votación, xa que a moción sairía igualmente adiante. Quedaba manifesto o malentendido que se había producido e que queríamos corrixir o noso voto, tanto nós como outros partidos, como é o caso do Bloque. E negóusenos esa posibilidade. Nós creemos que por cortesía política deberíase haber repetido esa votación, non se considerou así, e a nosa maneira de protestar foi levantarnos do pleno e abandonar o pleno, porque creíamos que debía haber un pouquiño de cortesía profesional, porque xa non era a primeira vez que pasaba e que nunca hubo problema entre nós, porque consideramos que o pleno é soberano.